A festa de exaltación do Mexillón de Rianxo chega este ano a súa 8ª edición. Organizada polo Club de Remo Rianxo, en colaboración co propio Concello, a cita hoxe en día é un dos referentes gastronómicos da comarca do Barbanza. Terá lugar esta vindeira fin de semana, os días 5 e 6 de agosto, na Alameda, no Campo de Arriba. Este ano serán un total de 7 as receitas que se elaborarán. Este ano vamos a facer un plato innovador, vamos a darlle unha pincelada, como dixen antes, e intentar que o terramar, que ese plato, digamos, que o ano pasado pois acabou en nada, e intentar pois que darlle un toque máis de calidad e intentar poñelo aí para servicio dos consumidores. Os outros serían, como sempre, vapor, empanada, tigres, croquetas, vinagreta, escabeche e terramar. Creo que non me queda ninguna atrás. Todas as receitas estarán realizadas co mellor produto da nosa ría, neste caso o mexillón, que cumpre cos máis estritos controis de calidade para darlle ao consumidor as máximas garantías posibles, prevéndose repartir unhas 3.000 racións. Que a xente o sepa, que cando ven a unha festa deste tipo, pois que sepa que os mexillóns pasan por controles moi exhaustos diariamente, que todo vai ir con unha dimensión de orixe protegida, como levamos a 8 edicións, que fan non diferente o mexillón, pero sí que sabemos o mexillón de onde procede. En este caso é totalmente de aquí, por o seu entorno, por o seu hábitat, un mexillón moi noble, moi rico, o mellor o tamaño non é especialmente grande, pero sí é verdad que o sabor é moi importante. O alcalde Adolfo Muiños destacou a importancia da cita que organiza cada ano o Club de Remo, que serve, ademais de exaltar un dos produtos típicos da localidade, para recadar fondos para o club. Tras a xouba, o outro produto estrella co que nos sentimos identificados no noso concello, na nosa ría, co mexillón. Mais aquí esta festa ten a particularidade o aliciente que supón para nós que é organizada polo Clube de Remo, unha asociación deportiva, polo tanto que se recauda vai para ese Clube de Remo que ocurra e moi ben. Deixan de bogar durante un fin de semana para enredaren con a saber cantos platos de elaboración de mexillón e botar man desa carpa que fai que sexa unha das grandes actividades festivas no noso concello. A cita gastronómica incluirá, ademais da degustación, un gran número de actividades paralelas, como son os bautizos de mar en motos acuáticas totalmente gratuitos, diversas actuacións musicais e ata un parque de hinchables para os máis pequenos.